Son Lía Reguenga e vou presentar un novo sabor de marmelada reguenga, o de mazá. O novo sabor de marmeladas é ideal para acompañar calquera aperitivo, ademais de ser un produto 100% ecolóxico, como adoitan selo todos os desta marca. Na fabricación desta marmelada empregouse un coitelo, as mazás, un bote para envasala, un cazo, un limón e azucre. O primeiro paso foi pelar as mazás, despois picámolas ata ter 215 gramos en trozos miúdos. Engadimos 90 gramos de azucre, exprimimos medio limón, engadimos o zume e remexemos todo ben. Tras este paso, a mezcla repousa un día. O seguinte día, cocémola ata ter a textura ideal para a nosa marmelada. Para que este correctamente pechado, os botes sométense a un proceso de pechado vacío, metendo o bote en auga e esperando a que esta ferva. Esta sería a etiqueta da nosa marmelada con toda a información necesaria dos ingredientes, da empresa e o lugar onde proveñen as nosas marmeladas. Os custos de produción que tivemos que pagar para elaborar un bote desta marmelada son os seguintes: de azúcre, 15 céntimos, limón 25, envase 60, mazás 90 e doutros gastos 80 céntimos. É dicir, gastamos un total de 2,80 euros. E para ter un beneficio, as nosas marmeladas están no mercado a un precio de 4,99. E isto sería todo a nosa nova creación de mazá. Esperemos que vos guste moito e recordade, marmeladas reguenga, as que todo o mundo lembra.